presidente, señores diputados, señor consejero, todo lo que había que decir sobre esta norma ya está dito. Después de enmienda a totalidad presentada, de varios días de ponencia, nada vaya a pasar hoy aquí que no tenga acontecido ya en comisión. A lo largo de todo este proceso, ustedes amosaron una total falla de criterio, proponiendo una norma que resulta una mecánica adaptación de la legislación galega en materia de universidades, do año 89, o marco normativo estatal del espacio europeo de educación superior. Y con ese fin, realizaron ustedes, como ya se dijo, un bochornoso corte y pega de la ley andaluza de universidades, la que copiaron 33 artículos y 111 apartados, nada más que nada menos. Pero no soy eso, no soy eso. También amosaron una total falla de sentido democrático, desprezando las aportaciones de los grupos de oposición. Las 53 enmiendas presentadas por Alternativa Galega de Esquerra, son 6 fueron aceptadas y 4 transaccionadas. Falla de sentido de democracia y falla también de aprecio y respeto por las instituciones democráticas, plasmada en absoluta ausencia de separación de poderes entre el poder ejecutivo y el poder legislativo, actuando el poder legislativo como mera correa de transmisión del gobierno de la Xunta. Bien podría, señor consejero, defender usted de la ponencia, o mesmo sería. Por lo tanto, o que hoy significamos aquí, o que hoy sucede aquí, es una farsa que consiste en inventar una norma que fue ley antes que proyecto. Una farsa, porque esta norma, además, fue redactada desde instancias alleas a esta Cámara, e mesmo instancias alleas a este Gobierno. Ustedes son los autores materiales, mas no los autores intelectuales, de este crimen contra la Universidad Pública Galega. Un crimen planificado desde hay tiempo, y que lleva tiempo ejecutándose, urdido desde el Plan Bolonia y Estrategia Europea 2015, con la única finalidad de rematar con que Nico Herr definió certeiramente como a fase de masificación de universidad. O dito de otro modo, ustedes están preparando universidades para entrar en una fase de post-masificación. Una fase de masificación que se caracterizó y aconteceu gracias al aumento exponencial del número de estudiantes universitarios en los últimos 30 años. Un aumento del número de estudiantes que aconteceu permitiéndose a chegada dos fillos da clase trabajadora a unha universidade que ata entón estaba reservada exclusivamente aos fillos da burguesía. É evidente e é certo que agora se pretende poñer a universidade ao servicio dos mercados, pero de alguna forma a educación sempre estivo ao servicio da economía. Os sistemas educativos europeos do século XIX se adaptaron ao proceso de industrialización potenciando a educación primaria debido á desaparición do sistema mestre-aprendiz herdado da Idade Media. Pero a principios do século XX, o avance das tecnologías industriais, o crecemento das administracións públicas e o desenvolvemento de empregos comerciais fixeron surdir a demanda dunha man de obra máis cualificada. E ese foi o motivo polo que se potenciaron as ensinanzas secundarias, as que ascendían, eso sí, son unha parte privilexiada dos fillos do povo. Mas despois da Segunda Guerra Mundial, co inicio dun forte e sostido crecemento económico, en un contexto de permanente innovación tecnolóxica, iniciouse unha importante perda da demanda da man de obra pouco cualificada e un importante aumento da demanda de traballadores no campo siderúrxico, químico, electrónico, no sector do automóvil, no sector bancario, nas administracións públicas. E este fenómeno elevou a demanda de persoas de clase traballadora con titulacións superiores e, polo tanto, titulacións universitarias. Durante todo este período, o discurso da patronal foi un discurso cuantitativo. Había que elevar o número de universitarios e, polo tanto, garantir así as demandas do mercado de traballo. O crecemento económico sostido e a estabilidade económica fixeron posible un incremento dos ingresos fiscais e das inversións públicas. Deste xeito, o gasto público en educación pasou en Europa Occidental do 3% ao 6%. O número de titulados universitarios alcanzou en Europa o 25% e a poboación con titulación en secundaria chegou ao 80%. Entrouse de cheo nese período que os expertos deben chamar de masificación. Pero a masificación da enseñanza non se traduciu nunha democratización do ensino. Ainda que os expertos se complacen moitas veces en confundir ambos términos, o certo é que
aínda que se tiña elevado o número de persoas que accedían aos estudios superiores, incluso os de categorías sociais e de clases sociais máis desfavorecidas, non por ela desapareceron as desigualdades relativas. Un fillo dun obreiro ten e tiña un 20% menos de probabilidades de rematar os estudios universitarios que un fillo de clase alta. Eso sucede hoxe igual que hai 30 anos, pero esa porcentaxe por riba agora vai empeorar. E por qué? Pois porque o soño rematou. O espellismo do crecemento sostido desapareceu. A burbulla pinchou. A crise estalou e con ela a fuxida cara adiante do capitalismo. A mundialización e a globalización agudizaron a loita a morte entre empresas, entre sectores e entre países. A competitividade voraz acelerou o desenrolo e a introdución de novas tecnoloxías de xeito cada vez máis rápido. Economía e velocidade se convertiron en sinónimos. Baste un simple exemplo. O teléfono precisou 35 anos para calar o 20% da súa cuota de mercado. O ordenador necesitou 16 anos. O teléfono móvil, 13 anos. E Internet alcanzou unha cuarta parte da súa cuota de mercado en tan só 7 anos. Velocidade igual a economía. Un entorno económico veloz e voraz, inestable e cambiante, que provoca precariedade e inestabilidade laboral. Un novo mercado laboral no que os 60% dos empregos creados exixen flexibilidade e traballadores pouco cualificados. En definitiva, fin da masificación, nacemento do precariado, inicio da era da posmasificación. A pregunta en boga agora é: para que invertir recursos públicos en formar universitarios cando estes universitarios rematarán traballando como man de obra non cualificada? Ben, a resposta xa teñen vostedes, porque desde instancias europeas se impuxo unha revisión das políticas educativas universitarias e os acontecementos se precipitan. No ano 89, a ART, a Mesa Redonda dos Industriais Europeos, elaboramos o seu informe, Educación e Competencia, onde plasma a necesidade de adaptar os estudios superiores ás novas demandas do mercado laboral. A Unión Europea publica no 95 o libro branco sobre a educación e a formación e tres anos despois, no 98, os ministros de Educación de Francia, Alemania, Italia e Reino Unido asinan unha declaración instando a creación do Espacio Europeo de Educación Superior. Finalmente, ano 99, ten lugar a Conferencia Europea que dará lugar á Declaración de Bolonia asinada por 30 Estados Europeos e iniciándose así o proceso de reconversión da universidade no que agora estamos inmersos. Unha reconversión da universidade que inclúe diminución do número de universidades, diminución da oferta de titulacións, diminución dos orzamentos universitarios, diminución das bolsas de estudios, diminución, en definitiva, de universitarios, que afectará novamente e de xeito maioritario os fillos da clase traballadora, sempre só os máis prexudicados. Só lle de algo, verdad, conselleiro? Porque nesas estamos agora, verdade? Iso é esta lei. Os resultados xa se aprecian. Por iso lles dicía ao principio que vostedes non son os autores intelectuais deste crime, son, como quedou demostrado, uns simples verdugos. O problema é como facer esta reconversión da universidade sen que a universidade se entere, ou polo menos facendo que a universidade se entere cando xa é demasiado tarde. Iso xa é máis difícil, pero non é imposible. A resposta xa xa deu o experto da OCDE, Christian Morrison, que explica cínicamente como facelo no seu informe a viabilidade política do axuste, creando condicións no plano da calidade e do financiamento que fagan inevitable a reducción do alumnado. Iso é o que supón esta lei. Unha valiosa ferramenta para a precarización da universidade, para o empeoramento da súa calidade, pola vía do estrangulamento económico, pero tamén pola vía do estrangulamento organizativo e legislativo. Despois dirán vostedes que non somos alarmistas, ou é que o peor, serán capaces de decir que mentimos, cando os únicos que minten son vostedes. Sí, señor conselleiro, vostede mentiu gravemente cando afirmou en sede parlamentar que ningún estudiante universitario abandonaría os seus estudios por problemas económicos. E este curso xa son máis de 1000 os que, se non abonan a súa matrícula, terán que ser expulsados. Polo tanto, vostede mentiu, eu advertinlle dos problemas do modelo americano, onde un de cada 5 universitarios é perseguido por impago dos seus créditos bancarios para poder pagar os estudios. Xa o temos aquí.
¿Cantos investigadores galegos terán que ser na prensa anunciando a súa marcha do país para que vostede reaccione, señor conselleiro? ¿Cantos? Por eso, o Grupo Parlamentar da Alternativa Galega da Esquerda presentou 53 enmendas, procurando na práctica mellorar algo que en sí é inmellorable. E por eso vostedes non asumiron casi ninguna. A norma saiu da ponencia igual que entrou, despois de terse sometido a unha inútil cadea de montaxe. Por iso, emendamos a exposición de motivos cun texto alternativo, no que fixemos constar como o proceso de Bolonia, o que encubre en realidad e coa súa máscara de modernidade, é a burocratización e a privatización das universidades. Por iso, procuramos defender o carácter de servicio público da universidade nas nosas emendas 1, 2, 9 e 15, subliñando a vocación social da educación superior, independentemente de que poida ter e de que poidan existir universidades privadas. E por ese mesmo motivo, procuramos que os requisitos para o establecemento de universidades privadas foran como mínimo, os mesmos que as dos universidades públicas, mas non admitiron tampouco esa emenda. Reivindicamos o papel esencial da universidade como ferramenta para a democratización do saber e como a institución capaz de actuar como un verdadeiro ascensor social, permitindo que todas as clases sociales podan acceder ao coñecemento. E o fixemos coas emendas 8 e 16, mas tampouco foran aceptadas. Defendemos a democratización do saber, pero para eso é preciso a democratización da universidade. E para eso procuramos que se vise mellorada a representación dos diferentes asentes da comunidade nos concellos sociais mediante a emenda 26. Tampouco permitiron que a lei contemple o direito a folga do alumnado limitado polo orzamento ás emendas 37 e 38. Mesmo chegaron a mostrar a súa máis absoluta insensibilidade cando decidiron rexeitar unha emenda dirixida a facilitar o acceso aos estudios universitarios das persoas privadas de liberdade no cárceles. Para vostedes, isto da redención dos delitos debe pasar por aquilo de que se pudran no cárcel. Blindaron o sometemento das universidades, e cito palabras textuales, o servicio dos sectores productivos, o DIN, no seu artigo 110, e a ese artigo nos fixemos unha emenda de supresión. Intentamos acabar coa emenda 46 o seu compromiso coa suficiencia financiera da universidade, mas vostedes acondicionan a capacidade da institución para a captación de recursos económicos externos. E cito de novo palabras textuais da norma, neste caso do artigo 113. Un financiamento que vostedes condicionan, ademais, a oferta de titulación dependendo da disponibilidade de recursos humanos e materiais, tal cual aparece no artigo 10, o que nosotros tamén presentamos unha emenda. Procuramos ampliar a participación dos estudantes coa nosa emenda del 24, pero tampouco quixeron. En definitiva, emendamos todo o posible, mas vostedes non asumiron ninguna das nosas emendas, porque a lei, como xa decía, foi lei antes que proxecto. Únicamente conquerimos pequenos xestos. A magnificencia deste goberno todopoderoso e autosuficiente aceptounos 10 emendas. Unha referida á universidade a apertura, quero decir, da universidade a intercambios do estudiantado máis aló do sempre presente espacio europeo, de xeito que se faciliten estadías do alumnado entre universidades de todos os países, dándolle especial importancia aos países de Latinoamérica, porque nos unen especiais vínculos. Queremos destacar a aceptación da emenda 48, coa que se favorecerá o establecemento de recursos, medios e apoios necesarios para a atención de persoas que presentan necesidades especiais vinculadas á diversidade. Dende a Alternativa Galega de Esquerdas, non queremos que unha sociedade poida ter un exceso de titulados superiores. Unha sociedade só pode estar sobrada de injusticia e marxinación. Un país nunca pode estar excesivamente formado, só pode estar demasiado embrutecido ou violentado. Me vou rematando, señor presidente. Un país, unha persoa, non pode ter unha capacitación demasiado completa, demasiado ampla para un determinado posto de traballo. Só pode ter un salario e unhas condicións de traballo demasiado precarias. E iso é o que sucede. O contrario, nos sitúa nun enfoque elitista e clasista do ensino superior, que é o que camiñamos, no que cada vez menos persoas poden acceder a estudos universitarios e son condenados á marginalidade laboral e á explotación.
Por todo iso e por todo isto, por todo exposto, consideramos que a norma non se axusta ás necesidades e os retos que a sociedade precisa. Entendemos e entendendo o coñecemento como un elemento ao servicio de conquerir un mundo mellor e máis xusto. E por que non decilo? Un mundo máis feliz, unha sociedade máis madura e con máis equidade, un país máis libre e unha democracia mellor asentada. Nada máis. Moitas gracias.